O equipo de goberno de Toques aposta de xeito decidido para convertir a este pequeno concello no referente turístico do interior de Galicia. Con un amplo patrimonio histórico e artístico como son o conxunto arquitectónico de A Capela ou os numerosos castros, así como a paisaxes de singular beleza, o mesmo o paso do camiño primitivo, Toques estaba falto de un albergue. Esta carencia deixará de sela en pouco tempo unha vez que comenzaron as obras para convertir a unha parte da antiga escola en albergue turístico de 2 estrelas, con un investimento de 137.000 euros dentro do Plan Piloto de Mellora da Calidade Turística de Porto de Mouros e cofinanciado pola Deputación da Coruña e a Consellería de Innovación e Industria da Xunta de Galicia. A obra conta con un prazo de execución de 6 meses, sendo Construcciones Río Torto S.L. a empresa consignataria. Logo dos acondicionamentos de A Capela e o Castro da Graña, agora tocoulle o turno ás infraestructuras turísticas do que este albergue de Souto é a primeira peza.